Detida unha parella en Santiago especializada en roubos a comercios por toda Galicia. Foi no marco da denominada Operación Blue Hammer. A Garda Civil imputalles polo menos medio cento de roubos con forza en negocios de 9 municipios das provincias da Coruña e Pontevedra. Entre eles, Noia, Padrón, Valga e Barro. Que tal, saudos? A Deputación de Pontevedra financiará íntegramente a renovación da rúa Bouza de Abaixo de Vilaxoán. A actuación suporá un investimento de máis de 775.000 euros. A intención do Concello é sacala a licitación en agosto. A obra, moi demandada polos veciños da zona, suporá a transformación total do vial coa creación dunha plataforma única. A Nada 2024 da denominación de orixe Rías Baixas foi excelente, así a cualificou o Consello Regulador. Ata o 31 de maio deste 2025, o órgano verificou máis de 14 millóns de litros, o que supón case un 49% do total do viño elaborado na colleita. A Pobra acolle esta fin de semana unha das súas citas profesionais máis importantes que xa se converteu nun referente en toda España. O Simposio Internacional de Odontoloxía traerá ata a vila a centos de profesionais atraídos polo alto nivel dos poñentes. Pontevedra non renuncia ao seu gusto polo mellor jazz e blues internacional. A cidade acollerá a principios do mes de agosto o Festival Internacional de Jazz e Blues que cumpre a súa 31ª edición. A cita desenvolverase entre o 4 e 8 de agosto cun cartel formado por nomes como Robben Ford, John Nemeth ou Verónica Swift. E o grande éxito colleitado pola segunda edición do roteiro Mitos e Lendas levou o Concello de Ribeira a programar unha saída excepcional para as persoas que quedaron fora. Será o 12 de xullo e xa están abertas as inscricións. Vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Detida unha parella en Santiago especializada en roubos a comercios por toda Galicia. Foi no marco da denominada Operación Blue Hammer. A Garda Civil impútalles polo menos medio cento de roubos con forza en negocios de 9 municipios das provincias da Coruña e Pontevedra. Entre eles están Noia, Padrón, Valga e Barro. Despois de case un ano de investigación, a Garda Civil logrou desartellar unha banda especializada en roubos a comercios por toda Galicia. Foi no marco da denominada Operación Blue Hammer. Os axentes do Instituto Armado lograron deter coas mans na masa os presuntos autores, unha parella, aos que se lles atribúen unha vaga de polo menos 51 roubos con forza en establecementos comerciais en 9 municipios das provincias da Coruña e Pontevedra, entre os que se atopan Noia, Padrón, Valga e Barro. En el marco de la Operación Blue Hammer, desarrollada durante casi un año, se ha detenido a una pareja vecina de Santiago de Compostela implicada en una oleada delictiva que afectó a 9 municipios gallegos, entre ellos Santiago, Ames, Teo, Brión, Padrón, Noia, A Estrada, Valga e Barro. Na investigación, a Garda Civil botou man das propias imaxes captadas a través das cámaras de vixilancia de seguridade de moitos negocios, que permitiu finalmente a identificación dos dous prendidos. O modus operandi era sempre o mesmo. Mentres un executaba o roubo, o outro realizaba funcións de apoio logístico e vixilancia. Gracias a las labores de vigilancia, análisis de cámaras de seguridad y pruebas forenses, se logró detener a los autores. Uno de ellos permanece en prisión desde enero y su cómplice ha sido imputada como coautora de los 51 robos. Los robos cometidos entre mayo de 2024 y enero de 2025 seguían siempre el mismo patrón: fractura de cristaleras y acceso con tapas de alcantarilla, robo de la caja registradora y huida en un turismo azul. La investigación ha sido dirigida por el equipo Roca de Santiago con el apoyo del área de investigación de Milladoiro y coordinación del Juzgado de Instrucción número 2 de Ordes.
Volven os incendios de colectores na Pobra. Despois dun tempo sen producirse, esta pasada madrugada rexistrábanse 2 novos episodios. Esta vez, ademais, en puntos moi illados entre sí. Un deles na céntrica rúa Cardenal Patiño, outro nas inmediacións da Igrexa do Xobre. O lume afectou a un total de 4 contedores que quedaron totalmente destruídos. A tal lugar foron alertados os servizos de emerxencia, tanto Protección Civil da Pobra como bombeiros do Parque de Ribeira, que se encargaron de sufocar as lapas. Esta mañá, operarios da Brigada Municipal procedían á súa retirada e limpeza da zona, sustituindo os colectores de lixo por outros novos. Todo apunta a que o lume foi intencionado. A Garda Civil xa iniciou unha investigación para tratar de aclarar o acontecido. A Deputación de Pontevedra financiará íntegramente a renovación da Rúa Bouza de Abaixo de Vilaxoán. A actuación suporá un investimento de máis de 775.000 euros. A intención do Concello é sacar a licitación en agosto. A obra, moi demandada pola veciñanza da zona, suporá a transformación total do vial coa creación dunha plataforma única. Tamén se aproveitará para renovar as acometidas do saneamento. Este é o lamentable estado no que se atopa a Rúa Bouza de Abaixo en Vilaxoán. A veciñanza da zona clama dende hai tempo por un arranxo que non dá chegado e que mesmo xa provocou algún susto a algún peón que non deu esquivado ás fochancas. Na zona levan tempo reclamando unhas melloras que agora semellan un pouco máis preto. Este venres aprobarase na Xunta de Goberno Provincial a partida que a Deputación de Pontevedra vai destinar a este proxecto que suporá a transformación total do espazo. Este venres vai a Xunta de Goberno da Diputación de Pontevedra pois esta obra que presentou o Concello de que humanizar todo que toda esta calle que vai hasta a Nacional, pois nada, que Bouza de Abaixo é cun orzamento de 775.000 euros, preto de 800.000 euros que van ser destinados e financiados ao 100% pola Diputación de Pontevedra dentro da liña 1 na que o Concello de Vilagarcía ten máis de 1 millón de euros. Non? Os fondos proveñen do Plan Mais Provincia. Unha vez superado ese trámite, o Concello abrirá o proceso de licitación para adxudicar os traballos. Polo de agora non poden concretar cando arrancarán. Complicado porque de momento ainda estamos no proceso de previo á licitación e despois, hai que ver tamén as obras, o plazo de execución que marcan, entón, non podemos dar agora mesmo unha data exacta, pero que sí, que, pensamos que un ano e pico esta obra estará feita e rematada. O Concello recoñece que se trata dunha obra moi demandada. Aseguran dende o goberno local que a espera a merecer a pena tendo en conta o proxecto que teñen para aquí. A imaxe da vía vai mudar por completo coa creación dunha plataforma única na que os treitos máis monumentais remataránse en pedra. Vase a actuar, por suposto, tamén no saneamento, en todas as acometidas necesarias e humanizar a rúa, que tamén, é necesario unha rúa que necesita arranxos, entón vaise facer unha reforma integral con orzamento, como se dixo, de 775.000 euros. Coa reforma daráselle prioridade aos peóns, limitando o acceso a vehículos autorizados e establecendo unha velocidade máxima de 10 km por hora. Desta maneira, o espazo peonil pasará de 900 a 2.000 metros cadrados. Imos ata a Pobra, ali informámoslles dunha nova licitación. Neste caso trátase do proxecto de pavimentación da vía principal de acceso ao polígono industrial da Tomada. As obras levaránse a cabo na estrada que une a rotonda de entrada ao parque industrial situada na avenida da Tomada, que na actualidade presenta un estado de conservación deficiente. A actuación conta cun orzamento de preto de 40.000 euros e un prazo de execución dun mes. As obras consistirán na renovación total da calzada, acometendo tanto o fresado do actual pavimento de aglomerado asfáltico como o pintado posterior da sinalización. Dende o Concello destacan a importancia destas actuacións, coas que se continúa mantendo unha aposta decidida por reforzar as condicións de seguridade nas vías de titularidade municipal, mellorando ademais o acceso ao parque empresarial, un dos motores económicos pro municipio. A Asociación de Empresarios de Ribeira insiste na necesidade de manter un dos actuais pasos de peóns na rúa Miguel Rodríguez Bautista. A remodelación da Praza do Centenario contempla únicamente un paso central. Os empresarios demandan a súa unificación co anterior para dar servizo, din, a toda a praza. A
A proposta dos empresarios facéndose eco das demandas de comerciantes, hostaleiros e residentes pasaría por unificar o antigo paso de peóns á saída do aparcado Iroco que está contemplado no proxecto. Así, din, quedaría garantida a seguridade para o tránsito peonil diante de toda a praza. Pois era unha demanda que nos pediron para trasladar ao Concello que non se eliminara ese paso de cebra, que se unificara ese paso de cebra co novo actual, co cual quedaría, digamos, un tránsito, digamos, durante de toda a plaza. Ao final, o paso de cebra que vai a quedar, que son de 20 metros, nós trasladámoslle que serían outros 10 metros, 30 metros, e ese paso de cebra non se eliminaría. Entenden dende a patronal que a eliminación do paso que existía ata o de agora implicará que os peóns teñan que dar toda a volta para acceder a outra beirarrúa ou mesmo facer uso de servizos que se atopan na zona como a notaría, a policía ou os xulgados. Sabemos que hai que dar unha volta agora bastante grande, no cual, con unha pouquiña reforma no cual estaban facendo esa obra, non levaría ningún outro presupuesto distinto ao que xa tiñan para poder manter ese paso de cebra. Por a nosa parte, mantemos igual a nosa opinión, seguimos dicindo que hubo reunións con técnicos do Concello, jefe de Policía Local e o propio jefe de obra, no que sí se vía viable ese paso de cebra, mantelo, unificalo para quedar ambos pasos de cebra. Confían en que o Concello dé a marcha atrás e atenda a súa demanda, posto que tanto técnicos municipais como responsables da obra avalaron a súa viabilidade. E a volta da publicidade coñecemos máis detalles dese festival de jazz e blues que están a organizar en Pontevedra. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A nada 2024 da denominación de orixe Rías Baixas foi excelente, así a cualificou o Consello Regulador. Ata o 31 de maio de 2025 o órgano verificou máis de 14 millóns de litros, o que supón casi un 49% do total de viño elaborado na colleita. Cada unha das 599 mostras recollidas pertencentes a 128 adegas foi valorada por un mínimo de 6 catadores por sesión. Os expertos concluíron que se trata duns viños con cor amarelo palla, con tons verdosos, limpos e brillantes, cunha intensidade alta en olfato, con notas froiteiras de mazá, froita de oso, cítricos e flores brancas e de gran potencia gustativa, con boa estructura, equilibrados e acidez fresca e elegante. Sinalan tamén que esta anada amosa grandes posibilidades de garda de cara á elaboración de viños con crianza para o segmento premium. Cabe recordar que o ano pasado recolleronse 42,1 millóns de kilos de uva. Un grupo de 20 mulleres surcarán a ría de Arousa nunha orixinal travesía impulsada polo Coworking da Pobra. O obxectivo é visibilizar e poñer en común o proceso que implica o emprendemento. Co obxectivo de seguir a xerar redes e sinerxias entre emprendedores, o Coworking da Pobra porá en marcha unha iniciativa do máis innovadora. Trátase da travesía do emprendemento, na que un grupo de mulleres realizaron un percorrido pola ría, analizando as similitudes entre a navegación e o proceso de creación dunha empresa dende a perspectiva de xénero. Neste coworking, un pouco a nosa diferenciación dentro da rede é traballar con perspectiva de xénero. Nos interesa moito o emprendemento de mulleres, o emprendemento femenino e, sobre todo, isto de emprendemento con perspectiva de xénero que ten que ver con poñer as persoas no centro. Será mañá a partir das 6 da tarde cando 3 embarcacións da empresa Lendas da Curota partan do Porto da Pobra. Neste caso, unha travesía no mar, o que imos a buscar son os paralelismos que hai dende o momento en que queremos sair ao mar e temos que mirar como está o tempo, temos que mirar de onde ven o vento e, bueno, pois imos a salir, imos a dar un pequeno recorrido por aquí, por a Pobra, e imos a ir facendo eses paralelismos, facendo que as mulleres colaboren nesa travesía, e logo chegar a Porto, bueno, imos a facer unha pequena parada, porque é bonita a ría. Vou falar de algúns casos de éxito que temos de mulleres emprendedoras, de mulleres que están facendo cousas moi chulas, a veces non moi coñecidas. Tras a travesía recalarán no Chiringuito do Xobre, onde terán lugar actividades de cohesión de grupo e un taller de xestión emocional a cargo de Nancy Silva. A idea é iso, traballar con estas mulleres e poñer o foco na importancia da xestión emocional, que se nos move desde o inicio ata o salto, non? Que se nos move un montón de cousas.
É moi importante todo o tema da perspectiva de xénero polo feito de o ser mulleres hai unha parte moi invisibilizada que é o cuidado familiar moitas veces, o tema da crianza, o tema social. Esta travesía pretende marcar o inicio dun camiño duradeiro para que as emprendedoras dispoñan de espazos comuns nos que seguir tecendo redes, deslocalizando as actividades do propio coworking e aproveitando os recursos que ofrecen as máis de 30 empresas con que contan na actualidade. Unha proba piloto, porque nós o que queremos é darlle continuidade, incluso ampliar os ámbitos e que outros veñan aquí a Pobra, a nosa coworking a facer o que é a travesía. Entón, como ben dicen, hai que crear rede, e colaborar e deslocalizar as actividades do propio coworking, porque nós estamos nun pobo mariñeiro, entón que mellor que o mar, non? A Deputación de Pontevedra crea unha nova liña de axudas para facilitar a entidades deportivas da provincia a compra de vehículos. A Administración Provincial destinará a este fin 300.000 euros. Explican dende a Deputación que con estas axudas buscan colaborar cos clubes a hora de facerlle fronte a un dos seus principais gastos, como é o transporte. Depoban é o nome co que a Deputación de Pontevedra bautizou a súa nova liña de axudas para facilitar a compra de vehículos a entidades deportivas da provincia. Un programa novidoso que se vai a levar á Xunta de Goberno deste venres a aprobación das bases destas axudas. Depoban, así se chama este programa. É un programa que está pensado para que entidades deportivas poidan adquirir furgonetas. Un ben tan escaso, pero ao mesmo tempo tan necesario porque os clubes acceder a él por cuestións económicas non lle é nada doado. Para esta liña de axudas, a Deputación destinará 300.000 euros. 150.000 para as entidades de calquera modalidade, 100.000 para as especialidades acuáticas e 50.000 para as entidades con deportistas con discapacidade. A que contía poden acceder? Si adquiren un vehículo novo, ata 25.000 euros. Ata 15.000 euros si é un vehículo de segunda man. Dende o Goberno Provincial indicaron que esta liña de axudas busca ser un apoio para que os clubes poidan facerlle fronte a un dos seus principais gastos, o transporte dos seus equipos ás distintas probas deportivas. El transporte en todos los desplazamientos que hacéis vosotros cuando vais a diferentes sitios para competir suponen una partida presupuestaria muy importante para los clubes, de tal manera que nosotros con esto lo que queremos es favorecer y reducir el coste que los clubes tienen. Un xesto que agradeceron as entidades que esta mañá asistiron á presentación dos detalles do Depoban. Os costes, como decías, se han incrementado a lo mejor entre un 20 y un 30% en los últimos 2 o 3 años, pues es algo que tengáis esa sensibilidad y que podáis ayudar a todos los clubes de la provincia a facilitar el transporte de todos nuestros jugadores, pues creo que es una gran idea, que ya se tuvo en su momento también desde la Diputación y que ahora retomarla creo que es un gran acierto. Deportistas como Senén, que necesita un anfibugui para acceder directamente a la playa, nos va a dar más visibilidad, va a hacer que el deporte sea visto por más personas, por más usuarios de la playa, con lo cual más personas se van a poder sumar a estas iniciativas, ya sea la nuestra, ya sea cualquier cosa, y al final todo deporte es calidad de vida. Cada entidade poderá solicitar a súa axuda durante un prazo de 30 días logo da publicación desta convocatoria no Boletín Oficial da provincia. Vanse a entregar por concorrencia competitiva, é dicir, aquelas que teñan unha mellor puntuación van ser as beneficiarias. A Pobra acolle esta fin de semana unha das súas citas profesionais máis importantes que xa se converteu nun referente en toda España. O Simposio Internacional de Odontoloxía traerá ata a vila centos de profesionais atraídos polo alto nivel dos poñentes. Dende a súa posta en marcha no ano 2006, o Simposio de Odontoloxía organizado polo Atlantic Dental Institute da Pobra non ten deixado de medrar. Mais dun cento de poñentes do máis prestixioso nivel e 3.000 asistentes pasaron xa por este congreso, que se converteu nun referente a nivel internacional. Un año más, la Puebla se viste de gala para recibir a odontólogos de distintos puntos de nuestra geografía. Son 19 ediciones ya, contando con que una de ellas ha sido online debido a la pandemia. La historia de la odontología gallega y nacional cuenta con este referente de calidad que ha cruzado ya las fronteras, es reconocida en los congresos internacionales como el curso da Pobra, como algo que está ahí ya consolidado.
con la combinación siempre de Dentsply, nuestro concello, y Atlantic Dental Institute. El centro de este simposium es trazar el debate y el análisis de cuestiones de máxima actualidad. Cómo integrar conocimientos ya debatidos a lo largo de los años, pero con esta tecnología actual que nos aporta hoy en día la industria. A cita arrancará este venres pola tarde cun taller práctico para a discusión de casos de implantoloxía a cargo do odontólogo italiano Puria Parvini. Una sesión de discusión de casos clínicos en implantología de la mano del doctor Puria Parvini. Es profesor adjunto de la Universidad de Goethe de Frankfurt y especialista en cirugía oral e implantología. El objetivo de este evento es hacer que los asistentes obtengan conocimientos prácticos en técnicas avanzadas que podrán aplicar directamente en su clínica, lo que les permite lograr resultados predecibles y exitosos en tratamientos de casos complejos de implantes, que ha sido el target desde hace ya 19 años. O sábado a xornada terá lugar no Teatro Cine Elma, xunto co doutor Parvini, que intervirá cunha conferencia sobre o manexo dos tecidos brandos ao redor dos implantes. Completan o programa os doutores Pablo Pavón e Sergio García Bellosta. O congreso rematará cun debate moderado por Gonzalo López Castro e un posterior xantar de confraternidade no restaurante Sisal. Na cita, patrocinada por Dentsply Sirona, participan uns 150 profesionais procedentes de toda España. E o grande éxito colleitado pola segunda edición do roteiro Mitos e Lendas levou o Concello de Ribeira a programar unha saída adicional para as persoas que quedaron fora. Será o 12 de xullo e xa están abertas as inscricións. A pasada fin de semana tiña lugar o último dos roteiros do Camiño de Mitos e Lendas que por segundo ano consecutivo puxo en marcha o Concello de Ribeira con Toñito de Poi como mestre de cerimonias. A anterior, que foi o ano pasado, a ruta foi por o Monte da Cidade e tal. Este é por esta necrópole megalítica, por o Monte de San Alberte, que esa capela está aí por algo, que xa desvelaremos por qué. E sí, este bonus track vai ser o mismo que nesta temporada, neste ano, que dice, simplemente que a demanda era tan grande e nós agradecemos ese cariño do público e a xente, como dicía Fran, pois sí, despois ven a falar con Irene e con Fran e, pois agradecendo esta iniciativa e sí. Pois para dar en deferencia a eles, pois nos encantados, vamos, e non só a xente Ribeira, ven xente de fora. A alta demanda de prazas nas sesións programadas fixo que moitos veciños e visitantes quedasen fora, polo que o Departamento de Turismo organizará unha saída adicional o vindeiro 12 de xullo. Esta é unha necesidade que nos ven imposta pola demanda que temos por parte dos visitantes e dos veciños de Ribeira, que nos insistiron en que leváramos a cabo polo menos unha máis, e tamén a nosa voluntade de non deixar a ninguén atrás, porque tiñamos xa unha lista de xente que estaba na reserva que alcanzaba preto do que sería unha actividade máis, e entonces vamos a levar a cabo esta actividade máis, e que darlle as gracias a Toñito pola súa disponibilidade e a toda a xente pola participación. Levamos xa máis de 500 personas que participaron nesta actividade desde que comenzamos o ano pasado, é un éxito total. Terán prioridade as persoas que quedaron en lista da garda, pero abriránse tamén novas inscricións que xa se poden realizar a través da Oficina Municipal de Turismo. En marcha unha nova edición do Premio Literario Pinto en Maragoto. O certame, organizado en colaboración con Edicións Xerais de Galicia, celebra a súa quinta edición, mantendo como obxectivo visibilizar e dignificar a diversidade sexual e de xénero. Calquera cuestión que tenga que ver coa igualdade, coa liberdade, coa diversidade en xeral, nos está interpelando a todas as persoas que cremos en sociedades libres e igualitarias. É por iso que nesa interpelación a toda a sociedade, nesa visibilización e nesa dignificación, é necesario traballar en actividades divulgativas, en actividades que permitan dar a coñecer, visibilizar, falar de diferentes problemáticas, de como se sinten as persoas do colectivo e como un dos mellores xeitos de facelo é a través, permitídeme, das letras, da literatura.
As persoas interesadas en participar no concurso deberán presentar unha obra que poderá ser novela, teatro ou poesía tanto para público infantil, xuvenil como adulto. Ademais, deberán ter presente no seu argumento como temática principal ou transversal a diversidade sexual e de xénero. No caso de optar por novela ou obra dramática para o público adulto, o texto deberá ter unha extensión total mínima de 90.000 caracteres con espazos. No caso da poesía para público adulto, sería un mínimo de 500 versos de forma libre. As obras para o público infantil non terán extensión mínima requirida. A data límite de recepción de orixinais é o 24 de xullo ás 23:59 horas. O premio é único e está fixado en 3.000 euros. As persoas participantes enviarán os traballos en formato PDF por correo electrónico ao enderezo igualdade@pontevedra.eu. Nas anteriores edicións resultaron gañadoras as novelas Cobiza de María Reimóndez, Estratexias de Carmen Granxeiro e o poemario Todo o que doe de Carmen Caramés. E na máis recente convocatoria a novela Asya do escritor coruñés Antonio Manuel Fraga. Esta obra presentarase nun vermú literario na Festa dos Libros que se celebrará a semana próxima na Ferrería. Pontevedra non renuncia ao seu gusto polo mellor jazz e blues internacional. A cidade acollerá a principios do mes de agosto o Festival Internacional de Jazz e Blues que cumpre a súa 31ª edición. A cita desenvolverase entre o 4 e 8 de agosto cun cartel formado por nomes como Robben Ford, John Nemeth ou Veronica Swift. O Festival Internacional de Jazz e Blues cumpre 31 anos enchendo da mellor música as primeiras noites de agosto en Pontevedra. O ciclo desenvolverase entre os días 4 e 8 como antesala das festas da Peregrina. O festival está convertido nunha referencia en toda Galiza. Contar con primeiras figuras a nivel mundial que se achegan un ano e outro a Pontevedra. Ademais, combinamos iso co talento galego, que o hai moito, e apostamos sin ningún medo polas novidades, por aquelas bandas, aquelas músicas e músicos que están comezando. O talento internacional estará representado por nomes como John Nemeth, que abrirá o programa o 4 de agosto. Tamén estarán Verónica Swift o día 7 ou Robben Ford o 8. Ter a posibilidade de ver, eu sempre digo, presentado no chan da Ferrería a 2 metros a Robben Ford de forma gratuita, é unha experiencia que probablemente moitos, como temos outras experiencias pasadas de ver ali, pois a monstruos do jazz e do blues que pasaban por aquí e que esperamos que sigan pasando. Unha das peculiaridades da cita é a súa aposta por programar talento galego. Así subirán ao escenario o cuarteto Lite Testeg ou os pontevedreses Allo Negro. Fan unha mestura entre o blues e o jazz dos anos 50 e 60, pero faise con letra en galego. Digamos que é unha das primeiras bandas que actúa no Festival de Jazz de Pontevedra con música afroamericana, pero con letra en galego. Digamos que é algo bastante novidoso e tamén, pois son xente músicos de Galicia e especialmente de Pontevedra. A programación tamén contempla os tradicionais pasarrúas a cargo da Brass Atlantic Street Band, que dende o primeiro día percorrerán o centro da cidade, lembrando o ambiente da cidade estadounidense de Nova Orleans. Conta atrás pro Alén Metal Fest en Vilagarcía. O festival celebra a súa 5ª edición coa presenza de grupos internacionais e nacionais de renome. A cita con entrada gratuita celebrarase o 5 de xullo no Parque da Xunqueira. No cartel inclúense como pratos fortes os grupos Artillery e Freedom Call, referentes do xénero con milleiros de seguidores. O Alén Fest abrirá as súas portas ás 6 da tarde. A primeira actuación será a da banda Ferrola Hourglass. Seguirá Aquelarre, que conta con representación de músicos locais, e despois Revolution Within e Dark Oath. Por último, pecharán este festival os grupos Artillery e Freedom Call. Os organizadores agardan unha asistencia dunhas 1.500 persoas, igual que en anos anteriores. Dúas bandas internacionais a ter en consideración, son 4, pero dúas moi potentes, que, son recoñecidas, unha delas a nivel mundial e outra, a nivel europeo tamén, a nivel mundial en certa medida, e, que entendemos que fan deste cartel, nesta 5ª edición, recalcamos que é unha 5ª edición,
fan que, bueno, que o cartel cada vez sexa de máis calidade. Esta cidade ten moitísimo talento, esta cidade ten moita xente que con carácter altruista pois dedica o seu tempo a que os demais podamos disfrutar o seu traballo. Esta asociación, personalizamos en Xurxo, pero temos aquí un bo exemplo, pois son unha boa mostra do que é esta cidade, é dicir, de a nada acaba de xurdir xa durante 5 anos e ademais é unha satisfacción ver que un evento se consolida. E Pontevedra continúa exercendo como sede do multiesport de triatlón. Onte foi a quenda do Centro Deportivo David Cal de Verducido, que acolleu as probas das diferentes categorías do Mundial de Triatlón Cross. Francia arrasou na categoría elite, facéndose co ouro e a prata na masculina e ouro na feminina. O podio subiron tamén os atletas españois. Marina Muñoz selou unha medalla de prata, mentres que Kevin Tarek levantou o bronce. Destaca tamén a actuación de Eneco de Castro, que se proclamou no Pontillón campeón do mundo sub-23. Seguiulle o tamén español Alejandro Pla. En categoría junior, María Tenorio conseguiu a prata e Alex García o bronce. E así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.